esta charla cun dos grandes nomes de investigación histórica, son así, que é José Manuel Barbosa, investigador e divulgador, autor de varios traballos sobre episodios singulares do pasado de Galicia. E con ele exploraremos o potencial cinematográfico, unha introducción, todo o que podrei despois, moi potente a nivel cultural e de información, da nosa historia real, ainda que silenciada ou inenta para o gran público. Eu o que non vou facer é quitarte tempo da tua exposición, porque creo que é o que agradamos. Entonces, Barbosa ten unha presentación aquí que nos irá falando, e daqui iremos despois abrir unha mesa redonda posterior. Obrigado. Ben, eu teño que recoñecer que non son un experto en cinema, son, máis ou menos, dedícome vocacionalmente, máis que profesionalmente, a investigar a história. Entón, a idea, en principio, era, comunicóuseme que buscase momentos na historia da Galiza para poder levar ao cinema. A partir desa filosofía que falaba antes o señor alcalde, Lorenzo, que a historia serve non únicamente para transmitir unha información básica, sino porque é de utilidade para a consciencia. Para a consciencia de nós como povo, e o nós poño con mayúscula, e de nós como sociedade. Dice que a literatura, en principio, a literatura tradicional, foi unha literatura moi sucedida, que foi moi exitosa, na época en que se desenvolveu, alá na Idade Media, todo o mundo coñece as cantigas e todo iso. E iso é causado por un poder político que había na Galiza, na Europa, naquela altura, representado por unha serie de reis e por unha serie de bispos que estendían o seu poder non únicamente pola Península Ibérica, senón tamén por parte da actual Franza, por parte da Occitania. Non habería literatura galega medieval co prestixio que tiña na Europa, digo na Europa, se non houbera aquel poder político. Decía Nebrija que a lingua é compañero do imperio. Isto non estou defendendo ningún imperio, simplemente estou defendendo que un poder político determinado pode estender unha visión da lingua ou unha visión do país. Naquela altura había poder para iso. Entón, iso chegou a nós como unha literatura de prestixio. Ben, a día de hoxe, a literatura do mundo de hoxe non é tanto escrita como é audiovisual. A literatura do mundo de hoxe é a cinematografía. E todos coñecemos Hollywood, o poder que ten Hollywood e as consciencias que desperta Hollywood en todo o mundo, non únicamente ali onde é nativa, nos Estados Unidos nomeadamente, sino en todo o mundo. Todo o mundo ten unha serie de costumes a día de hoxe xa máis ou menos asentadas grazas a Hollywood. Estamos nunha época que dentro de uns días vai ser Halloween, e o Halloween non existiría entre nós, entre os nosos colexios e centros de estudo, liceos, se non houbera un Hollywood. É algo que se transmite a través desa literatura audiovisual. Ben, a literatura, en principio, vou enmarcar a cinematografía como unha forma de literatura. Non sei se é unha visión nova, se non é, se o mellor alguén dixo isto antes que a min, supoño que xa se diría, porque é bastante obvio, que ten unha serie de beneficios. Eses beneficios teñen os beneficios nunha sociedade. Se nós lemos un libro que contan determinadas historias sobre determinados personaxes, acabamos tendo empatía con eles, non? Temos tamén unha facultade comunicativa, non? O noso cerebro tamén se desenvolve a hora de ler. Ten unha función lúdica, ten unha función de consciencia social e de madurar a reflexión e análise das persoas. Hai tres tipos de literatura básica, a lírica, a épica e a dramática. Desta hai a narrativa, máis ou menos coñecemos a narrativa que existiu na Idade Media por a nosa parte. Temos aí un libro clásico, un texto clásico da Idade Media, como era a Demanda do Santo Graal. Xa eu tiña pensado decir os temas ao final, pero a mí está se me ocorrendo agora que este tema, o tema do Rei Artur, é un tema que liga o mundo galego-portugués, ou galego nomeadamente, co mundo anglosaxónico.
Ligando co mundo anglosaxónico, vos pensades que non temos posibilidades de contactar con Hollywood, de tomar contacto con Hollywood e facer unha visión galega do Rei Artur, sendo teóricamente na literatura medieval os Ancares, o lugar onde se descubriu o Graal, ou tendo unha bandeira histórica onde puña un Graal no meio e fai parte hoxe do noso escudo. Pensades que aquí non hai metralla para tirar de argumentos para este tipo de cousas. Estou me adiantando un pouco, pero penso que ven a conto. Non temos consciencia de que o pai fundador da patria galesa, do país de Gales, era un galaico, era un militar galaico que chefiaba tropas romanas na Bretaña, Magnus Maximus, que posteriormente foi emperador só da parte occidental, da Gran Bretaña, Galia e Hispania até o norte de África. Esa ligazón non pode dar pé para moitos contactos que podamos ter entre o mundo británico e o noso mundo para este tipo de cousas que estamos a falar. Adianteme un poquinho porque tinha pensado falar dos temas máis tarde, pero penso que isto ven a conto precisamente porque busquei un elemento de narrativa galega da Idade Media e sei o mestre, o Demanda do Santo Graal, que todo o mundo coñece a historia do Rei Artur. Hai historias, Excalibur, o Rei Artur, como ese título tamén, series, etc. E hai que non podemos tirar proveito de todo isto. En principio, teatro galego, eu, basicamente, dentro da miña ignorancia, coñezo o teatro galego último, non? Pero o teatro, en xeral, ven de época grega, non? Non descoñezo se hai realmente algún tipo de teatro na Idade Media, que naquela altura non sería igual que agora, pero hai obras de teatro da literatura galega da actualidade que podían ser representadas no cinema. Podíase dar moitos matices, o matiz da traxedia, da comedia e mesmo do drama. Eu entendo o cinema, non sei se o mellor estou dicendo algo fora de lugar, porque o mellor os cineastas aquí queren buscar o seu lugar de alguma maneira. A cinematografía chamase a sétima arte, non? Non sei se podo dicer que o cinema é un derivado tal vez do teatro, non? Para min entendo que é así. Evidentemente está moi independente, está moi independizado do teatro, porque é unha serie de características que comparan o teatro e o cinema que se distinguen entre sí, non? A interpretación é diferente, a guionización das accións é totalmente diferente, normalmente está baseado en obras de ficción, literarias ou de creación, os personaxes representan de forma diferente, os escenarios tamén non é o mesmo escenario con público, vendo os representantes ali no medio dunha tarima, que ver, por exemplo, un astronauta nun planeta X, non? Estou pensando na película esta última como se chamaba esta película que viaxaba no tempo a través dun burato negro, como era que se chamaba, de McDonagh, non sei se vos acordáis, Interestelar. Ben, as TICs fan milagros, non? Somos capaces de viaxar no tempo, no espazo, somos capaces de meternos nun burato negro, etc. No teatro non podemos facer iso, non? E iso é unha forma de teatro evoluído, unha técnica que alcanzamos no século XXI. As diferenzas tamén de edición, as técnicas de audio e vídeo, etc. Os efeitos da industria do cinema sobre a creatividade, sobre a imaginación e sobre a consciencia das persoas son imensas, non? Xera ideas innovadoras en artistas, é unha innovación propia do emprendimento de innovación con produtos, con servizos. A ciencia crece grazas ao cinema moitas veces. Na educación a pedagogía é fundamental, non é o mesmo eu que son profesor, presentarlles aos meus nenos nun ecrán, nunha tela, un evento histórico determinado, unha circunstancia determinada, que non simplemente con un xiz escrevendo no cuadro para que vexan que aquilo é daquela maneira, ou dibuixando unha piña. Cando se ve nunha tela, nun filme, as cousas son diferentes, non? Hai unha película que máis adiante vos ensinarei o cartaz, non? No que se vía xustamente un castro británico, un Hereford, de época da conquista romana. Eso non se ve nun filme galego, e o castro estaba ali, cos teitos de colmo, as casas redondas, a muralla, mas temos que ir ao cinema británico, que tamén tiñan castros, para darnos conta de que eso tamén é noso, non? E sorpréndenos.
no medio da aldea había un menir. E iso non o vemos para nada, en nada que nos sexa máis familiar, máis próximo. En fin, tamén o cinema tamén é saúde mental, tamén é lecer, tamén é desenvolvimento persoal, danos cultura, danos consciencia, e, como dixen antes, tamén ten unha tecnoloxía por detrás que crece con ela. Somos capaces de visualizar mundos e realidades diferentes, comprendemos os problemas do mundo, empatizamos coas problemáticas das persoas, tomamos consciencia dos problemas da xente. Se nós vemos un filme no que alguén é atentado, alguén é perseguido, secuestrado, nós inmediatamente solidarizamos con ese protagonista. E tomamos consciencia dos males do mundo. E depois temos dentro do cinema, hai, como sabedes, xéneros, non? Vamos acercando. Un dos que máis me interesa a min, e vos tamén, vos estades aquí, é o xénero do cinema histórico. O cinema histórico ten unha función fundamental para todos os países que levan a cabo esas producións, non? E todos teñen a mesma idea, de crear consciencia nos nacionais dese país dunha realidade propia dese país. Se vamos aos Estados Unidos, os vaqueiros son típicos dunha época determinada dos Estados Unidos naquela época e é a súa historia. Unha película, O Patriota, de Mel Gibson, non? Pois narra unha historia que está localizada na época de independencia dos Estados Unidos a respecto de Inglaterra. Braveheart, por exemplo, é unha historia de Escocia. A historia de Escocia, na que un personaxe determinado toma un protagonismo determinado en contra dun poder que se lles bota encima de Escocia. Poder histórico, non? Que, ao final, acabou incluíndo dentro dese Reino Unido e que para os escoceses é superimportante, non? Ben, preserva a memoria histórica, consciencia global, é unha fonte de inspiración e reflexión para o propio pasado, é unha forma de que nós, se nós tivésemos un cinema histórico asentado nos nosos valores, na nosa propia historia, teríamos un coñecimento que non temos agora. E ese coñecimento tamén tiene unha consciencia do nós, e repito nós con mayúscula, moito diferente a que temos a día de hoxe, o que tivemos aquí agora, que non tínhamos referencias, nin históricas, nin de personaxes, nin de eventos, nin de circunstancias, nin de vitorias, porque estamos moi habituados os galegos a ser o emigrante, a ser a persoa que vai traballar nun sitio, dedica ao traballo e a súa vida é vivir nunha rutina laboral que non nos sacas de aí, que eso pasanos a todos. En fin, é unha rutina que e un tópico a respecto dos galegos que os galegos somos dunha forma determinada, non? Mas houve outros galegos na historia. En outras circunstancias sociais, noutras circunstancias históricas que nos fan pensar que evidentemente os galegos podemos ser outra cousa que non un traballador do día a día que somos todos e que temos esa rutina e non saímos de aí non podemos conseguir nada, non? Hai mundos que nos podemos imaginar aos que podemos chegar, como povo e como persoas. É unha forma de comprender, de respeitar a nosa propia cultura e tamén as culturas aldeas coas que nos relacionamos, comprendendo a perspectiva aldea tamén, a nosa propia, que é máis importante, incluso non tan importante, pero sí dunha importancia fundamental para a nosa personalidade, para a nosa forma de ser. Emocional tamén ten moito a ver, integra-nos emocionalmente, preserva o noso patrimonio, e aquí poñemos algúns filmes nos que Hollywood, afins a Hollywood, non necesariamente a Hollywood, interpretan a historia. Esta era unha historia, esta película é unha historia da recuperación dunha área romana perdida nunha batalla contra os pictos. Este señor que está aquí era un brigantino. A nós son os brigantinos porque había unha tribu na Gran Bretaña que eran os brigantinos. Mas seguro que moitos de vos sabedes onde hai brigantinos aquí. Na Galicia, verdad que sí? Sabedes? Os brigantinos no norte de Galicia. Na Coruña. Na parte da costa da Coruña. Aquí hai brigantinos presentes. Entón, temos que ver isto en cinema británico ou anglosaxón en xeral. Un brigantino loitando ao lado romano para recuperar unha área perdida nunha batalla entre romanos e pictos e que teñen que entrar en territorio picto para recuperar a área perdida. Un brigantino. E aí é onde se ven os castros. Tal cual. Que máis vos podo dicer? Imaginai se isto se fai desde un punto de vista galego. Imaginai unha historia cinematográfica que conta a historia
dun romano que vai con un brigantino a recuperar unha águia perdida en territorio astur, por exemplo, en territorio bacarense, ou, non sei, no medio dos Ancares, que naquela altura sería o pobo do Sigurdo, non sei. É unha serie de aventuras focadas e centralizadas no noso país. Seguro que vos estades pensando iso é a satisfazón que vos pode dar a todos vos. Ver un escenario galego protagonizado por persoas que, de alguma maneira, construíron a nosa historia pasada cunha narrazón que nos pon de protagonistas. E ver castros, e ver costumes dos castros, ver a xente volver nos castros. Eso é o principio. Tedes esa película Gladiator. Gladiator, penso que coñecedes esa película. Ao principio da película, ao principio de todo, este señor estaba loitando contra os hermanos nunhas guerras que eran unhas guerras contra os suevos, chamábanse as guerras marcomanas. Esas guerras marcomanas eran dun pobo, os marcomanos, que vivían ao norte do Limes romano, e esos marcomanos un día decidiron vir para aquí e fundar aquí un reino. Ben, este señor é de Mérida, é de Mérida Augusta. En Mérida Augusta falábase un idioma naquela altura que algúns lingüistas denominan galaico-lusitano, que era unha lingua supostamente celta ou para celta ou proto-celta, que tamén se falaba aquí. E hai escritos con esa lingua en grafía romana, en grafía latina, que están en algúns lugares de Portugal, hai algúns na Galicia actual, moi poucos na Galicia, pero sí hai a maior parte de Portugal que é moito máis extenso que onde chegan os lusitanos. E mirei se este señor, en vez de ser de Mérida Augusta, fose de Lucus Augusti. E o mellor fose un militar romano que está loitando contra un emperador que... Imaginemos o emperador Teodosio, que era galaico. Ou imaginemos o emperador que vos dixen eu antes, Magnus Maximus, que tamén era galaico, en la Britania. Imaginemos todo eso. Mireu que dá. Dadevos conta, verdad? Eu sei que nestes momentos estades imaginando todo eso, estades disfrutando do que vos estou contando, precisamente porque vos estou identificando con unha realidade posible que pode ser posible, evidentemente. Estas historias podrían ser igualmente ser representadas na Italia, no norte de África ou na Galicia. Esta serie coñecedela. Esta serie é unha serie alemá, non é de Hollywood, é alemá, na que este señor que está aquí, é un heroi, ese hermano, que foi o único que venceu as tropas romanas na batalla de Teutoburgo. Ese heroi era Helma, que chamamos alemás, non? Arminius, para os romanos. Este señor foi un neno roubado dos seus pais dunha tribu sueva que vivía no Limes romano, foi criado en Roma e cando foi maior, todo o odio acumulado contra os romanos manifestouno chefiándose ao povo, uniu a todos os povos xermanos e foi capaz de vencer os romanos na Xermania, e os romanos nunca máis na historia volveron tentar ocupar a Xermania no sentido de ocupar a toda. Ocuparon partes pequenas, pero toda non ocuparon. Para os alemáns este é unha figura histórica de moita importancia. Non todo o mundo vence a Roma. Non? Ben, pois esta historia está nunha serie, Bárbaros, ten 2 capítulos. No segundo capítulo hai un capítulo que está dedicado a un líder xermano, narcomano, suevo, que chamase Maurobaudus, que chamamos romanos, mas é Marbot para os alemáns, non? Vense os things suevos, vense os suevos co no aquí na cabeza, vense cando se reúnen, cando toman decisións. Que pasaría se isto mesmo non somos capaces de velo un thing, pois non sei, en Braga, que facía parte de nós, en Astúrica, que facía parte de nós, en Lucus, en Brigantia, en Chaves, en Arco de Flavia, reuníndose para levar a cabo cualquier acción militar contra Mérida ou contra Sevilla ou unha expansión dos suevos pola Península Ibérica, chefiados por Requiario, por Tequila, por cualquier líder suevo.
Imaginádelo. Pois imaginámoslo. Hai máis, non? Hai algúns de humor, como a vida de Brian, onde se critica moitas cosas do mundo de hoxe. Ben Hur, tamén unha historia parecida. Pompeia, unha circunstancia histórica, e nós podemos buscar unha circunstancia histórica do noso país para referenciar. Hai historias, a historia que vai buscar nas fontes, estás me ocurrindo para alguna. As illas Casiteides eran as illas descoñecidas para os romanos, non para os fenicios. Xulio César, cando saiu o partido da Bética por toda a costa actualmente portuguesa da Lusitania para chegar a Bigante e negociar con bigantinos, metelos dentro da súa clientela, en principio perseguiu unha nave fenicia, porque quería chegar a saber onde estaban as Casiteides, porque eles o que querían, tiñan esa ambición de chegar as Casiteides e facerse con Casiterita, o estaño. A historia conta de que esa nave fenicia preferiu embarcar, encallar na costa antes de que os romanos subasen por el o camiño das Casiteides. En todas as batallas que había na Lusitania, nas guerras lusitanas, hai episodios moi curiosos. Algúns deles, un grupo de lusitanos que atacan romanos, que escapa por Portugal do norte arriba, chega a unhas illas que pensamos que podían ser as illas Cíes, ali se atrincheiran, os romanos intentan atacar, os galaicos lusitanos, porque eran galaicos e lusitanos, son capaces de vencer aos romanos, e o único que vencen, o único que sobrevive é un soldado romano que chega a costa medio afogado. Esa é unha historia. Eso pode ser un episodio histórico que podemos incluir aquí. Agora, todos coñecedes a historia de Hipatia, non? Unha figura fundamental. Hai figuras importantes na Galiza. Exeria, sabedes, non? Quen é Exeria? A primeira escritora galega que existe na historia, en latín, século IV. Fixo unha viaxe desde Galicia até a Terra Santa e volveu, chegando a Constantinopla, publicou un libro, os itinerarios de Xeria, as viaxes de Xeria, para a narración en Constantinopla. Non se sabe se porque morreu, se porque se sentou ali. Debía ser da familia de Teodosio, probablemente. Teodosio naquela altura probablemente tiña Constantinopla, pois non sei, pode dicir, a súa casa de inverno, de verano, non sei, pero ali tiña onde está a súa familia. Que historias non se poden criar a partir da historia de Xeria? E non a coñecemos. E coñece toda a comunidade científica da historia internacional. Todo mundo coñece, os galegos non a coñecemos. Non a coñecemos. É unha figura importantísima, fundamental. Unha muller que escreve na época romana. Unha muller. A primeira escritora ou escritor galega que escreve na historia. Era unha muller. E todo o que escreveu está registrado, está conservado e está traducido nas linguas que podemos coñecer nós. Esta é a historia de Xeria. Gladiator xa fixemos, Cleopatra, figuras tamén desta época que estou falando que podían ser representadas cinematográficamente. Xa temos noticia por algúns clásicos que as mulleres galaicas, cando peleaban contra os romanos, elas estaban en batalla. Elas, armadas, como cualquier home. Cando chega unha aldea, as mulleres eran capaces de, antes de que na escravatura, lanzar os seus fillos as lanzas dos romanos, e elas mesmas que saltarse as lanzas contra o seu corpo antes de que na escravatura. Cousas desas, se nós temos consciencia do valor daquelas persoas, daquelas mulleres, daqueles homens que loitaron contra un imperio que era o máis poderoso do mundo e que tardaron muitísimo tempo en conquistar un espazo de territorio ben pequeno comparado con outros. A Galia conquistaron nunha campaña militar, mas a Galicia non conquistaron unha campaña militar, conquistaron en décadas, séculos. Entón, que historias se poden sacar de heroicidade, de consciencia, de galeguidade, de valor non únicamente de valor de valentía, sino de valor o prezo dos galegos perante unha serie de circunstancias históricas. Non somos estes, non somos os cheiños, somos unha xente que loitou, éramos loitadores, éramos guerreiros, éramos xente que tínhamos poder contra os exércitos máis poderosos do mundo, e resistimos. Crucificaban os galegos cando chegaban os romanos, e os galegos crucificados ganaban os romanos cantando cancións de vitoria. Os romanos asombrados. Estes tíos están morrendo e estamos aquí cantando cancións de vitoria. Que desprezo a morte e que desprezo a que nos están humillando.
Ben, tens aquí outro do Rei Artur, tens un clásico de literatura que é o Quo Vadis, que nos conta unha historia determinada relacionada justamente con Pompeia, non? Nós non sei se temos algún desastre natural que podamos referenciar, pero pode ser un Monte Medurio, non natural, pero sempre un desastre bélico, un desastre polo estilo, non? Aí estaba, esta conta a historia, este é o último emperador romano, Rómulo Augustulo. Non era da familia Teodosiana. A familia Teodosiana acaba de extinguirse 4 anos antes de que chegara Rómulo Augustulo ao poder. Mas a dinastía Teodosiana, de orixe galaico, foi a última dinastía de Roma. A última. Como consecuencia do seu mal goberno, ou bon goberno, como entendamos, Roma caí. Os seus descendentes, os descendentes de Teodosio, foron tamén dous galegos, fillos de Galego que era o seu pai, o galaico, que era de Cauca, era de Galicia, pero estaba na Galicia. E a súa muller, Elia Flácida, que teóricamente hai un autor, como Casimiro Torres, dinos que era da costa galega, das Rías Baixas. Pois, eses dous, Arcadio e Honorio, foron os primeiros emperadores do Imperio Dividido. Honorio do Occidente e Arcadio foi o primeiro emperador bizantino. Dime. Ben, pois, estes xa falamos, saltamos a Idade Media. Non hai historias que contar polos vikingos que chegaron aquí a Costa Galega. Temos historias dos vikingos non sei, a barrera. Unha delas, nesta mesma serie, cando Bjorn, non sei se vistes a serie, hai un episodio en que Bjorn vai no seu barco e chega a Al-Ándalus. Non sei se coñecedes. Ao chegar a Al-Ándalus, desembarca en Al-Ándalus, causa un estrago, un floqui entra nunha mesquita, asómbrase da capacidade de respeito que a xente tiña perante o rezo, porque estaban con as espadas para matarlos e eles seguían rezando sabendo que os vikingos estaban ali e importables pouco morrer, mas nese periplo pasan pola Galicia e desembarcan en Coruña. En Coruña sofreu a invasión de Bjorn, o fillo de Ragnar Lothbrok. Imaginemos eso. Imaginemos Gunther, que foi un dos xefes vikingos que ocupou a Galiza, estivo varios anos aquí, que chegou mesmo desde a costa galega a León, que causou estragos e que foi expulsado. Hai un libro creo que Miguel de Labrada, que conta a historia do bispo santo, San Gonzalo. San Gonzalo conta a lenda que foi capaz de expulsar os vikingos cando atacaron as costas norte da Galicia. Aí hai outra historia. Isto é San Gonzalo. Hai a historia de algún bispo de Iria que morreu na defensa de Compostela e que loitou contra os vikingos tamén. Os vikingos foron unha ameaza durante moito tempo. E aí podes sacar moitos argumentos que nos podan levar aquela época e os confrontos que había entre o reino da Galiza e os vikingos que chegaban pola costa e que causaban estragos e en moitos casos chegaron a sentarse. Non hai moitas probas de asentamentos vikingos aquí, pero sí hai algún indicio de que poden estar asentados en algún lugar. Ese é un estudo que fixaron en pouco tempo, non sei se foi algún profesor da Universidade de Compostela, pero tamén co apoio de Gago, Manuel Gago, que estudan esas cousas, e tamén co apoio de unha universidade escocesa. Penso que hai algún estudo. Dei por sacar moitas circunstancias. Este filme é originario, depois é unha continuación, Vikingos Valhalla, que contan desde as orixes a historia de Érico Ruibo, o que chegou a América. Nós temos historias que contar tamén aí. Nós seguramente non chegamos a América, pero ben pensar que pudera haber algún vikingo que fose nunha nave, ou algún que non fose vikingo, que fose nunha nave e que chegase a América. Imaginemos, esa é a razón. Mesmo aquí, empeza, non sei se é o primeiro capítulo, con un ataque a Lindisfarne, que está en Escocia. Nese ataque, os vikingos collen prisioneiro a un frade, que depois se fai amigo da familia,
mesmo chega a ser moi amigo de Ragnar, e esa é unha figura moi importante na primeira temporada, moi importante. Imaginemos que chegan a Galiza, collen algún galego e van con el non sei que sitio, e ese galego pode ser tamén unha figura importante dentro da narrativa toda, non? Xa vos falei disto hai uns minutos. Ten en conta unha cousiña. Isto é do ano 1995. Os escoceses colleron tanta consciencia da súa realidade nacional a partir desta película que non sei se é por acaso que a partir do ano 1995 o nacionalismo escocés subiu como espuma. Eso é só un detalle que é importante ter en conta. Evidentemente, o Reino Unido non é España. Non pasaría nada porque nós nos reafirmásemos nacionalmente se encontrásemos un contexto como o do Reino Unido. Non pasaría aquí. Temos moitos obstáculos porque, en fin, xa sabemos que hai un paradigma nacionalitario que é bastante limitador, tanto para galegos como para vascos, como para catalás, incluso para andaluces, que teñen unha historia moi rica e poden tamén ter aí moitísimo onde sacar. Unha realidade nacional e unha realidade histórica que xa quixeran moitos para sí, do mellor da Europa, do mellor do mundo islámico, do mellor do mundo da época. Entón, nós non temos nada que mexar, mas figuras deste tipo, heróis medievais, que poden existir, hai algúns, uns poucos, uns con máis poder, outros con menos, que podíamos sacar. Estás me acordando, por exemplo, moi típico, Xón Blanco, Roy Shortman, Irmandiños. De acordo? Hai figuras incluso non necesariamente de idade media, pode ser de outras épocas. Os Lemos, non? Ou, por exemplo, que sei, pois, cualquier personaxe que nos inventemos contra os romanos. Aí metrallei para darle tomar. Os norteamericanos recurren á súa historia. Esta é a súa historia. A súa historia eran o Far West, eran os cowboys, e nós temos historia popular que podemos tamén incorporar ao noso mundo cinematográfico. Podemos incorporar as persoas que van a Castela a segar, as persoas que na Galiza tiñen unha vida rural determinada, e multitude de asuntos que tratar nun mundo rural galaico e galego en xeral. As guerras entre Galicia e Portugal, entre España, entre Corocas de Castela e Portugal, relacións de fronteira, o Viño de Xinzo, ali está a Torre da Pena, perto de Vigo, tamén está a Torre de Sandiás. Esas torres probablemente fosen de moito tempo atrás, antes de cando se identifican, mas serviron de exemplo para as guerras de fronteira naquela época. Mesmo eu penso que ese tipo de fortificacións veñen de época sueva. É unha elucubración miña, non sei, non podo mostrar, pero penso que é así. Entre outras cousas porque teñen un paralelismo con unha determinada torre que coñecemos en Paradela, perto do San Esteban de Sil, que é unha torre defensiva e que esa sí se sabe de época sueva. Pensamos que aquelas terras eran as terras aureguenses, que nos falaba Idacia, que nos falaba tamén falábanos tamén disto Isidoro de Sevilla. Os que fomos ali, aquí hai unhas persoas que estivemos ali varias veces, hai un penedo, e no penedo está inscrito Leovigildux. Eso é da época da conquista dos visigodos aos galegos. Aí hai onde coller, non? Aí tema. A nosa historia. E esta historia non nos chega a solo dos zapatos, non? Que é un subxénero, o Far West, que claro, son eles os Estados Unidos que teñen diñeiro e son capaces de estender unha visión deles mesmos que para nós, do noso punto de vista, se tivésemos un punto de vista real do que é a nosa realidade, isto non é nada. Non é nada. Historia dos Estados Unidos, son fazañas. Nos podemos por o Medulio, nos podemos por os Irmandiños, as batallas dos Irmandiños, nos podemos por batallas medievais entre reis cristãos ou reis galegos e musulmanos, a batalla de Alberta.
a batalla de Zalaca, a batalla de tantas batallas, a non participación de Afonso VIII, noveno, segundo a historiografía castellana ou española, da batalla das Navas de Tolosa, a non participación nela. Hai tamén moita metralla. Mais historia norteamericana, os seus heróis. Nós temos heróis tamén, incluso que loitaron para a coroa española, para a coroa castellana. Eu podo vos adiantar un tema. Galegos que foron a conquista de América. Teño na casa a miña parella é chilena. Ela criouse en Chiloé. Ela é originaria, naceu en Santiago de Chile, mas ten familia en Chiloé. Chiloé chamábase Nueva Galicia del Sur. A historia de Nueva Galicia del Sur é moi curiosa, porque o Imperio Español chegaba ao río Biobío. De aí para baixo estaban os nativos. Eses nativos non deixaban pasar as tropas españolas, pero un día houve un ataque das tropas españolas. As tropas, chamamos españolas por chamarlle cualquier cosa para que nos entendamos. Realmente era a coroa da monarquía hispánica, que era o nome real, o monarquía hispánica ou monarquía católica, porque era no século XVII. Naquela época era monarquía católica, nem se chamaba España sequera. Ben, houve unha expedición formada por varios tercios de galegos, algún terzo extremeño e algún terzo asturiano. Básicamente eran terzos galegos, o mando era galego. Atravesaron o río Biobío, foron a batalla cos mapuches, chegaron a illa de Chiloé, e a illa de Chiloé é unha illa grande, pero estaba moi pouco poboada, moi pouco. Unha vez chegaron ali, os nativos non o deixaron de volta. Quedaron barrados por as tropas inimigas e porque o río Biobío estaba moito polo norte. Tiveron que ficar ali. Igual que os que se quedaron coa Águia na Escocia, quedaron ali coa Águia romana, e depois houve esa expedición daquele brigantino que foi ali a recuperar a Águia. Cosa parecida. O caso é que os galegos, maioritariamente galegos, asentaronse naquela illa. E naquela illa ficaron para sempre. Os poucos nativos que había, misturáronse con eles, e a día de hoxe, colles un guía telefónico de Chiloé, e hai camaños, varelas, pereiras. De tal maneira que vas por Chiloé, ves un señor con a cara de indio que o recoñeces e con dous apelidos galegos. E esa é unha realidade histórica que podía ser representada nun filme. É como esa a de tantos outros. A conquista de Horacio de Quiroga, que era outro conquistador galego do Chile. É como ese hai varios. Nós temos os nosos pactos, o que pasa é que non era para o Reino de Galicia, porque o Reino de Galicia estaba integrado dentro da coroa da monarquía hispánica, pero en fin, pero podemos valer. Podía ser tamén en outras épocas históricas outras batallas en que a servidumbre fose un monarca galego propiamente dito soberano, non? Tamén pode ser, hai máis. Ben, vamos ver como se nos trata os galegos na cinematografía española convencional e tradicional. Esta película, Raza, está feita por Francisco Franco, por unha cinematográfica que era Sueria Films, que era galega, e está baseada, sabedes en que, nun conceito de españolidade onde os galegos eran parte fundamental. Non sei se nesta película, pero en algunhas máis, a personaxe que era Xan das Bolas, que era un personaxe típico galego. O pobreño galego que anda por ali, que era o señoriño este que era emigrante en Madrid, que hablaba el gallego así, el castellano, así, de aquella manera, e non sabía hablar de outra manera, esa imaxe que se daba de nós, que é herdeira do século de ouro español, onde no século de ouro grandes autores españoles trataban os galegos como se fóramos, non sei, racializábanos de tal maneira que nos facían sentir inferiores realmente. Cada vez que os galegos iban a Castela ou iban a cualquier sitio da península, eran los gallegos, pouco menos que se fóramos, non sei, que non quero dizer nada, non caer na racialización, pero imaginarnos. Esta señora era unha actriz española dos anos de Franco, Estrita Castro, filla dun galego que facía de andaluza, Cañí. Esa imaxe que os galegos tiñen que representarse dos mesmos actores e cantantes. As
canciones dela eran canciones folclóricas, como de Pantoja, todos estes. E a señora tiña moitísimo éxito. Teño na miña casa a miña mãe que era unha fan enorme desta casa, que cantaba ben, era unha artista maravillosa. Pero que cultura representaba? A cultura do seu pai ou a cultura típica tradicional española? Ben, isto era a imaxe que se nos daba nos galegos nos anos 40, 50, 60. Esta película non é unha película española, é unha película de Hollywood, pero o asesor era o señor Sánchez de Cornoz, don Claudio. Aquí hai unha loita entre varios reis. Afonso VI, o rei Sancho, que é un número como o primeiro, porque era o primeiro Sancho de Castela, non houve outros antes de que reis de Castela, era o primeiro, da que lle poñen outro número, foi o primeiro rei de Castela, realmente, e había outro irmão. Ese irmão non aparece por ningún sitio. Ese señor chamase García, pero non aparece nin por asomo, nin por mención, nada. O esquecimento é absoluto. Quen era ese señor? Non aparecía por ningún lado, ni siquiera paseando por ali co campo. Ni siquiera eso. Aparecía unha das irmás, a Urraca, mas ese rei Afonso VI, cando se fai con todo, era rei de Castela, de León e de Asturias, non o perdas. Chegas aí a Pedrafita e está o mar, e non había nada. Pois eso é grazas á asesoría deste señor, que na letra pequena dos seus libros puña que na Idade Media os textos referenciaban o reino do noroeste peninsular como Galicia. Ese mesmo señor, quer dizer, non é inocente. Botón de ancla, en Marín, era en Marín, onde se centra a zona, non? Xa vedes, non fai falta máis que ver, non? Aí creo que é onde está baixando as bolas. Bueno, o do dinámico, en fin, os anos 60. Aquí é unha película que sí, é unha película española que participa Nancho Novo, un galego emigrante que emigra a Terra de Fogo, a Pampa e a Terra de Fogo, onde hai unha serie de peripecias que en fin, xa cambia un poquinho o asunto porque este tratamento dos galegos é posterior ao franquismo, xa é unha época un pouco máis próxima a nós, xa supostamente hai democracia, entendemos que hai un pouco máis de entendimento cos galegos, non? Mas non deixa de ser un emigrante, é o tópico típico do emigrante clásico está lá. Será moi protagonista, terá moito valor, mas o tópico é o emigrante. E agora, antes de centrarnos en máis temas concretos, podemos facer unha historia así moi global. Teño aí varias imaxes de historia do cinema galego, mas eu quero ser moi sucinto e moi rápido nesto, non? Vale, acabo a seguir. Ben, houve produtoras desde os anos 30. Vedes aquí que había algunhas delas, con películas que estaban centradas no galeguismo, Terroneira, Galicia Saudade, Mariñeiros, etc. No franquismo foi o que dixemos agora, algunhas cortometraxes nos anos 70, Mirade a morte do Mariscal, Pardo de Cela, que se sacaba dele, mas iso é porque o galeguismo tiña certo peso, non? Neste tipo de cousas. Algún libro, que temos reportaje en ata de Ferrín e tal. E logo houve algo importante en Ourense, xornadas de cinema, que levaban Luis Álvarez Pousa e José Paz Rodríguez. En eses filmes tratouse a temática do cinema galego. Hai algunhas películas interesantísimas, as Vellas Morgas, non esta última que houve, senón a Vellas Morgas, Frente a Testas, que era un paisano así moi curioso das naciones galegas. Hai varias, non vou diceras todas, se queredes podemos despois falar delas, non? E logo, os temas e as dificultades, que eran, iso é importante, a limitación do traballo, os apoiantes teñen traballo, os que teñen o seu traballo laboral, non son profesionais, por iso hai moitos obstáculos. Falta de rede distribuidora, imposibilidade de chegar ao público por falta de distribución, e de poderes públicos que favorecen a falta de distribución. A cuestión ideolóxica, necesidade de ver filmes estar na lingua do país, existía a obrigatoriedade de facer filmes en español, a obrigatoriedade para que tivesen viabilidade, nace como proxecto galeguista e obstaculizado por seu compromiso co galeguismo. Necesidade de fuxir do folclorismo e centrarse no contido ideolóxico, político e social do proxecto. E falta de apoio económico por todas as partes. Pois a partir dos anos xa de final de Franco, pois hai outro tipo de movimentación e tal. Luis Álvarez Pousa,
unha vez que a economía chega a ser director xeral de cultura, empezan a ver as primeiras películas que seguramente vos algúns lembraredes, Mamá Solución, Ursia, Sempre Xonxa, Continental, Chano Piñeiro, a figura de Chano Piñeiro que é referencial, en fin, depois aí crease o Centro Galego de Artes Imaxes, como foi a Filmoteca Galega, a creación da Escola de Imaginación, festivais de cinema, estes son algunos cartazes. Ursia, vedes o Menir, aí há a mitoloxía galega, é unha señora Ursia, unha Ursia galega típica das aldeas, Sempre Xonxa, que non hai nada que falar dela, que está coñecida, empezan a coñecerse as películas xa, empezan a distribuirse, o Lápis do Carpinteiro, que ainda que non sei se unha película totalmente galega, sí, é un libro clásico da literatura actual, non? A Lingua das Borboletas, e este ao final do camiño é moi curioso, quería pararme aquí, porque eu particularmente non gostei dese filme. Non gostei, a historia pode ser máis ou menos boa, pero aí aparece Xi García, como aparecía no cine, pero aparece un tonto. Perdóname a expresión, porque cando prenden a García, levan ao Castelo de Luna e hai unha expedición para salvarlo. Pero cando van a salvar, non quero. Non, eu quero estar aquí no cárcel, quero permanecer aquí. García cumpre o tópico do tonto, do rei galego parvo que en fin, que máis vou comentar. E iso é para vender na España. Eso foi para mí un gran problema desta serie. Por outra maneira, que se fala de Afonso VI, da familia galega que é de escultores que ten a ver con Mestre Mateo, etc. Hai un fondo de positivo, pero hai outro fondo de negativo que se ven os reis como algo que non debería parecer. Tedes a Esmorga, lembrades, o libro Branco Amor. Últimamente tamén hai un libro de historia relativo a nosa historia recente, en Boiras, Acción do Corazón, unha película de ciencia ficción que está exporta a morte, Antes de Nós, unha película que representa Castelao, O que arde, no que as nosas penurias tamén están representadas cinematográficamente, os incendios, que vamos a falar deles, eu todos os días vou traballar e encontro todo negro. E logo aquí hai unha lista, que non vou ler, de todas as películas do ano 2000 até o ano 2024 ou 2025, que son moitas, non? E os temas que non vou tampouco contar agora con eso. Mas, sí, faltan filmes de tema históricos, de historia galega, do punto de vista galego, filmes pedagóxicos, con ciencia de identidade, cun mínimo de rigor. E logo, hai temas, aquí hai máis temas. E hai o Leber Gabala, que todos coñecedes, o libro de Invasión de Irlanda, que fala de Breogán. Breogán conquista Irlanda. Ben, outra ligazón con Hollywood. Os irlandeses de Estados Unidos deben estar super interesados en representar a Leber Gabala, e que nos pongan nós como centro. Breogán saiu de Gante. Mercenarios galegos nas guerras contra os cartagineses, guerras lusitanas mediante a implicación dos galegos. Isto foi o que me adiantei antes, non? Viaxes do tempo a épocas de conquista romana. Hai un libro dun colega, un amigo, Paco Boluda, que se titula Ganaicos. Dándolle forma, podía dar un filme. Unha viaxe no tempo, ao pasado, en que se chega a época dos Castros. A historia do Medulio, a recreación de historias de amor, de danzas druídicas, de rituais religiosos. Época romana, a pasaxe do línea de Bruto, a fusión dos soldados galegos lusitanos que esconden as tías que falei antes, historias paralelas do Boteo de Piteas, agora Marítima de Aviano, revoltas astures, xente que perdeu a guerra, as guerras cántabras que levaron de escravos a Galia, escaparon da Galia, volveron contra outra revolta. Eses estudos podían ser perfectamente Valdeorras, ou de Tribes, ou dos Ancares. Se non queremos que sean propiamente estudos de León de Asturias, pero podemos adaptarlo a nosa necesidade, non? A época final do Imperio Galego, o lobby galego, Teodosio, Magnus Máximo, Eteria, o Papa Damaso, que era galego, época sueva, episodios derivados da época sueva, as vidas de Paulo Rosio e de Idacia, que son personaxes históricos fundamentais para a historia de Europa. A Guerra Civil Sueva, falemos antes das todas esas, o conflito con visigodos, Bitiza e entrados musulmanos, as Cenoncelas, Pelaxio, ou Pelayo, ou Paiva, do punto de vista galego. Algunas crónicas chamanlle o asno galego, e dixe que tiña su origen en Tui.
personaxes de Llanolicca, os galegos esclavizados por Córdoba, ou non esclavizados, simplemente líderes. Marwan al-Jaliki era un galego que chefiou a taifa de Badajoz, era galego. Aí está, Marwan al-Jaliki, era un mozárabe, non era un mozárabe, era un muladí, perdón, era un muladí. Batalla famosa que falamos antes, a era compostelana, a descoberta do apóstolo, as historias do Camino de Santiago, figuras como Afonso III, os fillos, os ataques de Almanzor, os reis de Oviedo, de León, que quando estaba o reino aí, un montón de reinos de reis aí, Xelmires, o mestre Mateo, Bernardo de Vigante, Meleno de Compostela, Lorenzo de Orense, as cruzadas galegas que foron os galegos, as cruzadas cunha bandeira que era branca, cunha cruz azul, que foi a primeira bandeira portuguesa, chefiadas por Enrique de Borgoña, Fernando II, que foi o rei que viu, do que teníamos consciencia de que houve o primeiro acto parlamentarismo de Europa. Non foi en León, no 1188, foi 18 anos antes, protagonizado por Fernando II en Tui. Si o parlamentarismo foi precursor en algún lugar, foi na Galiza actual, en Tui, protagonizado por Fernando II. A conquista de Galicia por Fernando III hai unha guerra aí oculta que non está ben historiada, mas que foi anexón da Galicia. Depois, personaxes, Suárez Peneza, Pedro Peregrino, Diogo Páez, Guillermo Conquistador, Pedro Mefonzo, Vesconio, Obispo Gonzalo, Ulfo Galego, Gundre, o Gunderedo, Xoán de Gante, Afonso Sabio, Fernando Quito de Galiza, I de Portugal, o Conde de Andeiro, e o Atlantivo, Pedro Cruz, Isabel de Castro, Isabel de Trastámara, os Irmandiños, Pablo de Cela, Pedro Madruga, os Condes de Lemos, María Peter Drake, a Guerra de Independencia de Portugal, os galegos da conquista de que antes falei, os ataques dos piratas, a Batalla de Galante, está próxima de aquí, episodios da francesana, líderes galegos contra os franceses, a Batalla de Ponte Sampaio, personaxes como Cachamuíño, os líderes guerrilleiros, a Batalla de San Marcial, a Batalla de Elviña, o conocimiento de Riego, que Riego durou días, pero onde se mantivo a rebelión foi en Coruña. Un tipo chamado Acevedo que durou meses. E chamelle a revolta de Riego, e non a revolta de Acevedo. Os protagonistas fomos nós, non foi o que pensamos, fomos nós. Pois que foi o que saltou primeiro, pero 3 días durou pensando. E aquí en Coruña durou meses. É unha forma de ver tamén a revolución de Riego. Os mártires de Carral, as guerras carlistas, a guerra de Cuba e o protagonismo galego, Basilio Alves, o realismo, o obreirismo galego. Estamos lembrando a película aquela 900. Vidas de galeguistas, de Castelo de Xoguna, e historias do presente. En historia do presente, a parte do Prestige, do Operación Brevan, aquela barca que intentaba chegar a Irlanda, que para atrás, todo ese proceso de creación para... Ocurre-se unha que non podo deixar de dicela. O meu avó estivo 6 veces nun paredón para ser asesinado. A miña avó salvoulle a vida porque era familiar de un militar. É unha historia que sempre tive na cabeza que se podía chegar ao cinema. Pasou toda a guerra no cárcere, ofrecerlle un arma para ir á guerra, tiro co arma no chão que tiene ser fusilado. Hai moitas familias que teñen episodios así que podían ser novelados, historiados ou mesmo levados ao cine. O señor Franga, sobre esa historia do que foi presidente da Xunta, do Consello da Galiza na Argentina, ese era amigo de Castelao, e fixose pasar por un pobriño para non ser fusilado, que por Portugal e que por Argentina. O mate de mañá, de Dixo Rodríguez, que era o señor tamén que o matar un día por outro, non mataron nunca, e ao final chegou a ver por tantos anos. María Soliña, e logo están en unha serie de premisas que eu entendo que debían ser a norma para o cinema galego. Son 3 páxinas, non as vou ler todas, pero se queredes deixo as aí, por se queredes máis tarde velas para quando podemos falar, e con isto, se queredes, acabo, damos continuación ao resto. Obrigado.